Os cadetes gañaron por primeira vez fora da casa. Os pequenos de SD foron moi superiores ao Monforte e leváronse a vitoria por 0-3. Notouse a evolución do conxunto segundo ían pasando as xornadas e agora están a obter os resultados. Sí, conseguimos estrear o Casilleiro fora da casa, por fin. Foi ante Monforte, un rival que todavía non conseguira sumar. A verdade é que na primeira metade creo que estivemos bastante ben e xa nos fomos con 0-2 ao descanso. Na segunda metade creo que baixamos un pouco o nivel, pero aínda así conseguimos xerar ocasións ata facer o terceiro gol. E nada, a verdade é que foi un partido no que se notou que o equipo está nunha liña ascendente tanto de xogo como de resultados. A vindeira xornada disputarán o derradeiro partido da primeira fase. Pechamos o primeiro grupo aquí ante o Arenteiro. O Arenteiro leva 14 puntos nos 10, como xa sabemos xa non podemos clasificarnos para a seguinte fase. A maneira de pechar este primeiro grupo con 2 vitorias que levamos seguidas, a ver se damos ante un rival que máis ou menos será do noso nivel, damos pechado esta fase da mellor maneira posible para empezar a seguinte con unha boa dinámica. O encontro comezará ás 11 da mañá do sábado no Sangoñedo.